Por que a xente non aprende inglés? Porque o inglés ensínase mal. Ola, eu nin aprendín 9 idiomas, nin traballei para o FBI, nin fun intérprete de Obama, así que se viñas a este vídeo buscando as chaves do éxito, o sinto, pero vas ter que buscar outra cousa. Como bichedes no título, hoxe imos falar de 11 xogadores que pasaron por equipos galegos e que quizáis xa non recordabas. Home, a ver, se tes unha memoria tremenda, pode que os coñezas a todos e me desmontes o chiringuito. Para que houvese representación de varios equipos, decidimos poñer o hándicap ou a regra de que máximo 3 xogadores por conxunto. Así que, como di o meme do momento, sodes vellos, sí, pero tan vellos para recordalos a todos? Ronaldinho Gaúcho cobrou direto pro gol! Gol! Brasil! Pará, fica coa bola, guacho. Primeiro de todo, o adestrador. Quen senón, nesta canle, quen ia ser o adestrador deste equipo? David Vidal, era visto. Y jugaremos con una alineación que es un 3-3-2-2, aunque en realidad es un 3-1-2-2-2. Un 11 super ofensivo, dos que nos gustan el fica coa bola, e bueno, xa non vos molesto máis, sen máis dilación... Porteiro! O noso gardarredes será Toni Prats, unha lenda do Real Betis co que chegou a gañar unha Copa do Rei no ano 2005. Ademais de destacar pola súa axilidade e reflexos, tiña un disparo tan potente que incluso chegou a anotar 2 goles de falta a nada máis e nada menos que Atlético de Madrid e Real Madrid, na tempada 1999-2000, converténdose no primeiro gardameta en marcar de libre directo na Liga Española. Polo Celta, pasou na tempada 1995-96 e xogou 41 partidos na Liga e 2 na Copa do Rei. En total, encaixou 54 tantos. Chegara procedente do Mallorca e foi unha das revelacións dos vigueses no campeonato. A súa gran tempada provocou que o Betis pagase 400 millóns das antigas pesetas para incorporalo ao seu equipo, unha das cantidades máis altas abonadas por un porteiro naquela época. Rematou retirándose na 2007-2008 no Hércules. Centrais! Pasamos agora ao primeiro central ou defensor esquerdo, que non é outro que Alfonso Pedraza. O actual xogador do Villarreal de Unai Emery pasou polo Lugo de Luís César Sampedro na tempada 2016-2017, unha frecha na banda esquerda que actualmente foi reconvertido en lateral e pasou por equipos como Betis ou Alavés, pero que naquel Lugo era extremo esquerdo e foi un dos xogadores máis destacados daquela tempada. O seu gran papel no conxunto lucense abriulle as portas de Inglaterra e despois de anotar en 6 goles e repartir en 8 asistencias en tan só 6 meses no Lugo, colleu rumbo ao Leeds United que daquela loitaba por ascender a Premier League and the Championship. Nun momento no que marchou, era un dos xogadores máis importantes e valiosos do Lugo na loita polo playoff, que finalmente remataría noveno naquela tempada. Imos agora co central do medio, co líbero. E si, bueno, sei o que me ides dicir, Paco Gémez no Lugo e non no Depor, que é onde realmente destacou. Si, o sei que no Depor xogou moito máis tempo, pero que do Depor xa tiña 3 xogadores e realmente penso que o seu paso polo Depor si é recordado, pero non moita xente lembra que o exadestrador do Rayo Vallecano retirouse no conxunto albivermello. Como dicía, forma parte da historia moderna do Deportivo. Chegou na tempada 93-94 e conquistou unha Copa do Rei e unha Supercopa, e marchouse no 98 ao Zaragoza. Central rudo, destes que non deixan en paz os dianteiros, un pesado. Despois de 5 tempadas na Coruña, xogou un total de 118 partidos nos que anotou un gol. Pero como dicíamos, o de Las Palmas de Gran Canaria rematou no ano 2006 a súa carreira en activo no Lugo, no que xogou a pretempada en 9 partidos, antes de retirarse definitivamente aos 35 anos. E por último, do defensa dereito ou central dereito sí que destacamos o seu paso polo Deportivo. Álvaro Arbeloa, máis alá das coñas e os memes sobre que é un cono por non ter unha técnica moi depurada, foi un central elmántico reconvertido a lateral dereito que tivo unha carreira moi destacada tanto no Real Madrid de Mourinho como na selección española. No ano 2006 converteuse en xogador do Deportivo de Joaquín Caparrós e o seu paso pola entidade coruñesa foi corta pero intensa. Ao igual que acontecera con Pedraza, foron só 6 meses nos que o xogador demostrou que ía sobrado para competir na categoría de prata do fútbol español, e en xaneiro fixo as maletas para fichar polo Spanish Liverpool de Rafa Benítez. Complicado rexeitar unha oferta como esa. Moitos e moitas de vós lembraredes o seu paso polo Depor, pero estou seguro de que a maioría xa non recordabades o seu efímero paso polo conxunto herculino. Centrocampistas! O pivote defensivo, aínda que non sexa a súa posición natural, estará ocupada por un dos centrocampistas máis prometedores do fútbol uruguayo, e tamén mundial, o xogador do Real Madrid, Fede Valverde. Na tempada 2017
2017-2018 marchou cedido do Real Madrid ao conxunto herculino, un ano nos que os de Pepe Mel non serían quen de manter a categoría, malia que el fixo un gran papel e gañouse un sitio no corazón da afección deportivista. En diversas entrevistas declarou que lembra esa etapa con tristeza, que ten unha espiniña clavada, a pesares de que foi un escalón importante para a súa formación como xogador. Ese ano participou en 25 partidos, un deles na Copa do Rei. No lado esquerdo do centro do campo atopamos a un adestrador do que xa falamos, que se ven como adestrador ten un recoñecemento mundial bastante importante, a súa carreira como futbolista non foi especialmente salientável. Unai Emery xogou a maior parte da súa carreira como futbolista en segunda e segunda división B, en equipos como a Real Sociedade, o Toledo ou que aquí nos ocupa, o Racing de Ferrol. Xogaba de medio centro esquerdo, aínda que penso que se podería adecuar ben a esa posición de volante, xa que a velocidade tampouco era un dos seus puntos fortes. Estivo no conxunto departamental entre o ano 2000 e 2002, cando os ferroláns estaban en segunda, e aínda que non era titular todos os partidos, chegou a anotar 7 goles. Balón de nuevo para el Racing de Ferrol, se desmarcaba Emery, el exjugador del Toledo, había fuera de juego. Se ha despejado Toni, no vale la jugada, sacará el Atlético de Madrid. O volante dereito vai no ocupar un xogador que sí que acadou a gloria no mundo do fútbol. David Silva non precisa presentación de ningún tipo. O canario de Arguineguín recalaba no Celta como cedido no ano 2015 tras pasar polo Eibar. Tiña naquel momento 19 anos, rematara recentemente a eso. Con Fernando Vázquez como técnico chegou a xogar 34 partidos nos que marcou 4 goles. Dende aquela tempada, en numerosas ocasións, Silva enviou guiños e palabras de agarimo para o conxunto celeste, sobre todo a través de diversos tweets que demostran que o seu paso polo Celta marcoulle moito na súa carreira. Extremos. No extremo esquerdo temos un xogador moi prometedor que, como dicía Dubi Paredes no noso último vídeo, o non ter unha vida ordeada e a cabeza centrada no fútbol impediulle chegar tan arriba como apuntaba. Dani Benítez é coñecido sobre todo pola súa etapa no Granada ata que deu positivo por cocaína nun test rutinario. A Pontevedra chegou dende Mallorca no ano 2007 como Dani González, con tan só 19 anos. Posteriormente trocaría de orde os seus apelidos para honrar a súa nai, que faleceu no ano 2010. Malia que só estivo unha tempada, chegou a xogar 31 partidos e anotou un gol nun conxunto granate que tiña un equipazo con xogadores como Charles, Igor ou Fran Rico. Despois do Granada tivo aventuras pola Liga Chipriota e tamén polo Racing de Ferrol, onde xogou 24 encontros e anotou 6 goles. Actualmente xoga na Unión Deportiva Poblense. No extremo dereito temos a un dos membros da saga dos Llorente Gento, moi importantes tanto no fútbol como baloncesto español. É pai do actual xogador do Atlético de Madrid Marcos Llorente, e sobriño do lexendario xogador do Real Madrid Paco Gento. Ao igual que seu fillo, xogou nos dous equipos máis importantes da capital do estado, pero ao contrario, el pasou do Atlético de Madrid ao Real Madrid. Nunca chegou a ser titularísimo no conxunto branco, pero si un recambio de luxo. O mítico xogador número 12 é importante nas 3 ligas, 2 Copas do Rei e as 4 Supercopas coas que contan no seu palmarés. Na S de Compostela xogou as súas últimas 4 tempadas antes de retirarse, cando os picheleiros daban guerra na primeira división. Xogou un total de 72 partidos dende o 1994 ata o 1998, nos que marcou só 2 goles. Dianteiros. Como primeiro ariete na punta do ataque temos outro charrúa, un xogador moi especial, o Loco Abreu, Sebastián Abreu, lembrado por todos os seus compañeiros como un futbolista dos que marcan nun vestiario, máis alá dos seus goles. Un momento que se lle recorda moito é, por exemplo, nos cuartos de final do Mundial de Sudáfrica de 2010, no que deu o pase a Uruguai ás semis cun Panenka no penalti decisivo da quenda, facendo honra ao seu alcume, o de Tolo. Recentemente incorporouse ao Athletic Club Brasileiro e xa son 30 clubes en toda a súa etapa como profesional. Estivo vinculado co Deportivo do 98 ao 2004, pero só xogou a tempada do 97-98. Despois encadenaría 8 cesións consecutivas. Sobre o verde de Riazor non tivo o mellor desempeño, pero gañouse a afección polo seu carácter peculiar e nobre. Chegou procedente de San Lorenzo de Almagro, onde fora máximo goleador e unha das sensacións do campeonato en Argentina. Con tan só 20 anos, o Tolo non chegou a demostrar na Coruña a súa brillantez goleadora. Xogou 15 partidos e anotou 3 goles. Na lembranza do afeccionado herculino, máis que os seus goles, quedaron anécdotas como as patadas contra a publicidade despois de errar varias ocasións ou o seu enfado nun partido contra o Real Madrid, no que se lle saiu unha bota e a golpeou moi lonxe co seu pé descalzo. Un auténtico personaxe.
Naquela etapa coincidiu por exemplo con Paco Gémez, que lle garda moito cariño como un dos dinamizadores do vestiario. Nunha entrevista en Hot Down comentaba: Con Abreu sí que me lo he pasado bien. Llegó y se compró un M3 amarillo y descapotable, en A Coruña, con 2 cojones. Estaba muy loco. Era muy singular, pero muy positivo. Se reía de su propia sombra. Cuando todo el mundo estaba serio, él se estaba descojonando. E o outro encargado dos goles e o último xogador deste 11 é o dianteiro de Lagarto, Diego Costa, outro deses futbolistas dos que non imos descubrir nada a estas alturas. O Atlético de Madrid fichou no procedente do Sporting de Braga e na tempada 2007-2008 chegou o cedido ao Celta, cando o equipo vigués estaba na segunda división. Xogou 28 partidos e anotou 6 goles, pero amosou en balaídos as dúas caras do fútbol. Por un lado, demostraba unha potencia e unha capacidade no desborde e na definición que chamaron a atención de moitos, como por exemplo o seu gol case maradoniano ao Numancia, pero tamén amosou moitas conductas antideportivas e actitudes de inmadurez, como expulsións aos 10 minutos, tanganas de todo tipo, agresións. Malia isto, o seu adestrador nesas últimas xornadas daquela tempada, Alejandro Menéndez, relataba para a Voz de Galicia que a pesares destas conductas se lle remataba por coller cariño. Pues llegaba tarde y no ponía excusas, la verdad. En vez de decirte que no le había sonado el despertador, te contaba que se había quedado dormido jugando a la Play. Y eso te enternecía, claro. A súa etapa en Vigo rematou cun asubío tremendo por parte da afección no seu último partido, algo que se repetira durante toda a tempada. E se vos gustou, pois o de sempre, pasadelo a vosos amigos e amigas, suscribídevos, deixade un like e, se queredes a segunda parte, pois non lo facades saber polos comentarios e, bueno, se vemos moito apoio, podemos traela. Un saúdo.